das cousas polas que vai ser importante este Día das Letras Galegas é que son as letras dunha editora, posiblemente da primeira editora profesional en galego, non? Ela vai facendo o seu camiño moi pouco a pouco. Xa le chegou un momento en que non quixo, sacou o bacharelato e non quería máis, non quixo máis. E entón, dixen, bueno, pois que veña para Xerais, porque vamos a necesitar xente en Xerais, que vamos a coller un local novo, e entón ela pode nos axudar moito porque está afeita, non, ao galego e non lle vai costar nada levar todo o papeleo noso. Que nos, toda a documentación que recibíamos xa en galego. As primeiras facturacións e todo foi en galego. E entonces eso foi creando un ambiente de normalidade. Pero ele inmediatamente, eso foi o traballo inicial, pasou polo seu dominio da lingua, polo seu carácter autodidacta, a traballar inmediatamente cos textos. Unha das primeiras cousiñas que fai que xa se lle supón un carácter profesionalizador é que, por exemplo, presenta a colección Xabarín. A colección Xabarín é a de clásicos de literatura xuvenil galega traducidos, non? E un dos primeiros actos nos que xela participa é precisamente a presentación desta colección tanto en Lugo como en Santiago. Estas fotografías que ves do 82, ela ese día estaba nerviosísima para presentar a colección de Xabarín, non? Bueno, tiña 20 anos. Despois, e creo que un papel moi importante, xela vai ser unha das primeiras correctoras profesionais que ten este país tamén. E vai axudar así a construir a norma. O traballo de Xela foi fundamental para fixar a lingua literaria galega. Ela loitou moitísimo para que o galego estivese en pé de igualdade a calquera idioma do mundo, non? Entón, ela o seu traballo era fixar esa lingua, non? Hai que pensar que nos anos 80, ata a chegada da normativa, cada un escribía a súa maneira, non? Eu teño dela unha idea de profesionalidade, responsabilidade e precisión. Traballaba con moito amor á lingua, moito coñecemento da lingua, e teño unha relación cos autores moi de autoritas, é dicir, os autores teñen un problema, ou temos un problema, que ás veces cambianche unha coma e parece que se cambian o mundo, pero despois, a cabo de 3 semanas, volvían por editorial e decían Xela ten razón, hai que cambiar a coma. Unha das súas ferramentas constantes de traballo era os botiños de Típex. Ela estaba todo o día primeiro con aqueles primeiros que nin siquiera tiñan as boliñas dentro que sonaban, sino uns blancos que eran con pincel, non? E entón estaba todo o día traballando co Típex para facer as correccións. Xela era moi meticulosa, non? É dicir, ela, cando eu entrei en Xerais, ela era correctora de estilo. Eu, ademais, cando entrei, levei toda a parte de o que naquel momento se chamaba ocio, que eran os libros de turismo, de gastronomía, e algunhas coleccións literarias, basicamente as traduccións, non? É dicir, e unha das que levaba eu era Xabarín, non? Xabarín estaba moi da man de Xela, porque ela era traductora e ela tiña moito criterio para intervir nos textos, non? Era unha colección a la que ela lle tiña moito cariño. Ela propuxo moitas das obras que logo se traduciron non só por ela, sino por outra xente. A experiencia que existe xa, que é a dunha colección con unha certa solvencia en edicións Xerais de clásicos juvenís, demostra que estes libros teñen unha saída, e se teñen unha saída é máis pola cuestión de apoio ao ensino e de recomendación dos mestres e dos profesores que pola propia dinámica, ao mellor, de lectura dos nenos de Galicia. Eu creo que sí, pero creo que tamén crea esa dinámica, non? Que axuda a creala. É dicir, que en principio poden partir de eso, pero que axuda a crear, pois eso, nenos habituados a ler en galego desde pequenos, non? A ler en galego obras universais, quero dicir, desde os 14 ou os 15 anos. Obras que nós lemos sempre en castelán, claro.
E entón que eso xa crea pois, un hábito e unha certa tranquilidade ler en galego, non? Que ven deso, de estar habituado a ler. Sí, e despois ven a curiosidade por outras obras. Por outras distintas, claro. Incluso por saltar o galego. Moitos rapaces saltan o galego das traduccións aos autores galegos, quero dicir, non ao revés. Ela empezou a traducir, vamos dicir así, editado, publicando un libro de Carlos Oroza, nada menos, do poeta Carlos Oroza. Claro, únicamente unha gran poeta podía traducir un gran poeta. Eso xa o traduciu con 21 anos, que foi no ano 83, máis ou menos. Ela era moi puntillosa, era moi meticulosa, buscaba sempre o sentido das frases, das palabras, e tamén tiña ese sentido do ritmo que ás veces non ten por que ter un traductor, pero que sempre ten alguén que é capaz de escribir poesía, que recita, non? E, polo tanto, eso melloraba moitísimo as traduccións, lóxicamente. Creo que era unha traballadora da palabra, que a traducción para ela foi entre a súa exixencia e o seu traballo de orfebrería, pero tamén un xeito de ser independente. O ano seguinte xa traduciu do portugués a Castelo Branco e mereceu un premio da Sociedade da Lingua Portuguesa. O feito de traducir do portugués pois foi unha proposta dela, non? Que foi moi criticada por algunha xente, non? Porque decía que necesidade había de volcar o galego libros en portugués. En cambio, ela tiña o convencemento, estaba absolutamente convencida de que era algo necesario, non? Ao ir traducindo ao galego, estáse creando un patrimonio de lecturas galegas, non? Si se len en portugués, está moi ben que se len en portugués, pero quero dicir que se escapa de seguir creando ese patrimonio, non? E penso que é importantísimo crealo, é dicir, abondar nel, non? Pasar todas as máis cousas posibles ao galego para que o galego siga recollendo esa categoría que necesita, non? E que se nos conformamos con ela en castelán porque o entendemos ou con ela en portugués porque se parece ao noso, creo que estamos machacando esa posibilidade, non? Xela era consciente de que estábamos construindo, sobre todo nesa época, nos anos 80-90, estábamos construindo un edificio, o edificio da industria editorial do país, non? E entón, ás veces, había que escoller textos para as escolas, para que funcionasen no mundo escolar, textos de investigación, de traballos académicos, textos literarios. En literatura era moi persoal e moi exixente, pero sabía distanciarse. Dicía, bueno, isto pode funcionar nun público determinado, inda que os meus gustos non coincidan con isto. E nesas dúas tarefas vaise desenvolver moito tempo, de maneira nominal na oficina de Xerais ata 1990 e a partir de aí de maneira do que hoxe chamaríamos freelance, porque comeza os seus estudos universitarios e fai con Víctor Freixanes, que naquel momento era o director xeral de Xerais, o pacto de que vai seguir traballando para a editora de maneira independente. Ela era maior que nós, era 11 anos máis que nós e 10 máis que ti. Notábase, claro, un montón, non? A presión foi, cando a vimos, claro, nós éramos moi noviñas, tiñamos 18, 19 anos e ela era unha muller de 30. Era unha muller que moi moderna, non? Sofisticada, entón, que fai esta muller aquí, non? Tan sofisticada, tan guapa. Representaba para nós esa curiosidade dunha muller xa con experiencia, que vivía coa súa parella, logo incluso que casou, que quedou embarazada. Quería ser profe, tiñao moi claro, a relación co alumnado encantáballe. Eu creo que é un pouco eso que comentábamos antes, non? O tema de estar en contacto sempre con xeracións novas, non? Que che dá esa frescura, esa visión. A primeira vez que a chamaron para sustituir, recordo que me chamou Ana, que me chamaron xa para unha sustitución, non contaba, era a primeira que chamaba. Sí. Foi a primeira que empezou a dar clases. E entón, como en Santa Pomba. Logo pasa polo Xelmirezún, por institutos así de maneira moi rápido. E logo vai estar no Instituto de Redondela,
no Instituto A Sangriña da Guarda, que despois do seu falecemento mantén durante 10 anos un premio Xela Arias de poesía para a rapazada de ESO e bacharelato, no Instituto de Chapela, en Redondela, no Instituto tamén Álvaro Cunqueiro de Vigo, e o último ano, cando falece, ela falece 1 de novembro de 2003, pois está no Instituto de Cangas, pero claro, dalle moi poquinho tempo, porque empeza en setembro, e por desgraza, pois só pasa ali un pouquiño máis dun mes.